Continuamos nunha gándara galega, xusto antes da chegada dun temporal de vento e neve. A temperatura oscila entre os 5 graus de noite e os 25 de día, alternando días de poalla con días soleados. A raposa segue a súa percura de ratos e os porcos bravos van en procesión de bañeira en bañeira, removendo todo o que atopan no seu camiño.